Hola a todos, hoxe Don Sabiondo e seus amigos van nos falar da contaminación das augas, é dicir, que sofre cambios que a fan inservible. O primeiro que hai que saber é que causas a contaminan. Sí, bacterias, virus, parásitos... Tamén fertilizantes, pesticidas, fármacos... E ti, Rabbit, conta as actividades humanas que o provocan. O vertido de produtos químicos, vertido de lixo e augas fecais, tráfico marítimo... Estas actividades teñen consecuencias e son destrución da biodiversidade, contaminación da cadea alimentaria, escaseza de auga potable, enfermidades. Agora que xa sabemos todo isto, que podemos facer para solucionalo? Deberíamos reducir as emisións de CO2, atenuar o uso de produtos químicos, depurar as augas residuais, evitar o uso de plásticos, fomentar a pesca sostible. Grazas, amigos, por estas estupendas explicacións. Xa estamos preparados para poñelo en práctica.